Ben, pois moi boas tardes, noites a todas e a todos e benvidos a esta nova e derradeira sesión dos LUNS do Ateneo do ano 2024. Para elo, pois queríamos darlle un colofón a este ano e por eso convidamos a valedora do pobo, dona Dolores Fernández Galiño, para falarnos sobre os prexuízos de xénero na relación de traballo. Sen dúbida, ao longo destes anos, avanzouse moito na equiparación dos dereitos das mulleres, mas aínda queda un amplio camiño a desenvolver que é necesario percorrelo como sociedade democrática que nos sentimos e que somos. Neste senso, ha de suliñarse que precisamente no mundo da empresa os avances acaídos non foron moi satisfactorios ou son insatisfactorios aínda. Non xa no acceso aos postos de goberno e de dirección das organizacións empresariais, sobre todo, senón tamén en outros temas de grande importancia que a veces pasan máis desapercibidos, como son o tema, entre outros, da discriminación laboral, da discriminación salarial. Pois ben, para abordar con rigor este tema, a sección de Sociedade Civil do Ateneo de Santiago ten convidado a dona Dolores Fernández Galiño, que é licenciada en Dereito pola Universidade de Santiago e diplomada na Escola de Práctica Xurídica da nosa universidade, pero é especialista en Dereito Civil de Galicia e, sobre todo, ten unha importante carreira no mundo xudicial. En 1989 xa ingresa na carreira xudicial, sendo nomeada magistrada no ano 1992. Despois de facer o seu traballo profesional en distintos ámbitos da xudicatura, a partir do ano 2001, desenvolve xa o seu traballo na sección segunda da Audiencia Provincial da Coruña, deica o ano 2019, que é elexida polo Parlamento de Galicia, como sabedes, por maioría cualificada de 3/5, tal e como establece o noso Estatuto da Autonomía. Dende o Ateneo de Santiago queremos agradecerlle a súa disponibilidade para estar hoxe aquí e, sin máis, vamos a darlle o uso da palabra. Moitas gracias. Moitas grazas tamén por contar comigo. Para min estar hoxe aquí compartindo este tempo con vós, que considerarades que podía interesarvos máis que outras cousas que o mellor está ofrecendo a cidade, que por certo está preciosa, pois para min é de agradecer. Vou a facer como unha pequena reflexión sobre de onde vimos no tema das mulleres e o traballo e onde estamos en este momento, porque moitas veces tamén para saber a onde temos que chegar hai que saber tamén de onde vimos. E para iso gustaríame empezar facendo dúas preguntas e contestándoas con unha referencia histórica. Pensades que as mulleres poderon desenvolver o seu traballo en igualdade de condición que os homes? Poderon acceder aos traballos en igualdade de condición que os homes, século XIX, século XX, Revolución Industrial? E nas veces que as mulleres poideron acceder aos mesmos traballos que os homes, foron recoñecidas do mesmo xeito? Vamos a ir avanzando, pero antes de nada quería contar un pouco a historia de Marie Curie. Marie Curie, no ano 1903, recibiu o Premio Nobel de Física xunto co seu marido. No ano 1911, xa viúda, considerou que podería ingresar na Academia das Ciencias Francesa e non aceptaron. No mesmo ano, sin embargo, meses despois, lle diron o segundo Premio Nobel en especialidade distinta de Química.
Cando foi rexeitada para ingresar na Academia Francesa, houve moitos artigos de prensa que acollían o tema. E de parte de quen se posicionaban? De parte dela non. E vou a ler solo dous artigos que saquei dun artigo que escrito por Consuelo Cuevas Cardona, la polémica Madame Curie. O primeiro se publicou no diario La Croix e decía literal, leo porque vou a ler literal. La señora Curie posee sobre todo un título. Fue la esposa inteligentísima del hombre de inmensa valía que se llamó Curie. ¿Cuál sería su parte real en los descubrimientos de su marido? ¿Fue únicamente la mano de la compañera o el cerebro complementario de un vigoroso cerebro? Nadie puede decirlo. Outro artigo, este de Arturo Vinardelo Roig, era un catalán que tiña unha columna fixa chamada Crónica de París, escribiu: Estoy persuadido de que esta buena señora posee una instrucción científica elevada, una esmeradísima cultura, una laboriosidad y una aplicación al estudio ciertamente elogiable. De ahí no pasa. Y después de dudar sobre a contribución real ao descubrimento do radio, barruntou: nada producido despois da morte do seu marido, Marie Curie, que valga la pena de ponerlo en parangón con los trabajos de outros sabios académicos. Como xa dixen, uns meses despois lle diron o segundo premio Nobel, o Nobel de Química. Ben, a discriminación na muller prodúcese no ámbito laboral por mor duns estereotipos, duns prexuizos que sitúan a muller na posición de subordinación respecto do home, nunha posición de inferioridade, e que, porque se espera dela uns comportamentos, unhas actitudes, un xeito de actuar, unhas conductas, unhas competencias que se consideran que as ten que ter por o feito de ser muller. Esos prexuizos afectan a metade da población, non son uns prexuizos universais, pero ademais son uns prexuizos que son invisibles. Porque, por exemplo, cando decimos que a muller é que é moi boa cuidadora, e pensamos que lle estamos facendo un eloxio, a muller é moi boa cuidadora, pero iso que supón? Pois que a muller o primeiro que ten que facer é cuidar do marido e dos fillos e non traballar. E se traballa, ten que traballar e cuidar do marido e dos fillos. De xeito que o prexuízo aí sigue. Ademais, é un prexuízo invisible no punto de que se naturaliza. É dicir, aquí se lle recoñeceu ás mulleres o dereito a entrar na universidade no ano 1910 en España. E todo o mundo nos felicitamos por elo, foi unha conquista da sociedade. Pero ninguén reflexiona, e os 700 anos que non entraron as mulleres na universidade? E todos nos felicitamos, non? Aquí, Rosalía de Castro xa dicía, non? Deixaron atrás os séculos onde se dicía que as mulleres non tiñamos alma, non? Agora nos fan o agasallo de pensar que podemos escribir, non? Decía, migajas dos pobres ao pé da mesa dos ricos, que decía, non? E, ademais, estes prexuizos son mutables. É dicir, se permaneceran inalterables ao longo dos séculos, serían facilmente identificables. As mulleres tontas non somos e os poderíamos combatir, pero van mutando. Por exemplo, as mulleres son boas cuidadoras, logo as mulleres na casa. As mulleres non van a participar da vida pública. Entón, vamos a dicir que como non saben de política, non poden votar, porque son facilmente manipulables. Bueno, despois vamos a dicir, bueno, van a poder votar. Bueno, votan, pero non poden presentarse como candidatas para ocupar postos de responsabilidade política, porque as mulleres non saben de política. Bueno, agora vai a poder ser que sí, pero bueno, as temos que poñer en postos honoríficos, en postos florero, para dicir que
somos moi aperturistas, non? E cando xa por fin chegamos a que as mulleres van ocupar os cargos de representación porque sí, porque xa se poñen cotas, porque xa se fan obrigadas determinadas condutas nese sentido, que facemos? Pois a sometemos a un doble escrutinio, non só o escrutinio por estar nun posto político, público, un posto de responsabilidade, sino que ademais sobre elas vai a ir o tema de apariencia física, a falta de capacidade, e van a sufrir unhas críticas, aparte de por o posto público, por o xeito de ser mulleres, non? Eso, además, vese, xa que estamos no ámbito laboral, vese, por exemplo, o acoso laboral, por mor das novas tecnoloxías, verdade, que son moi boas, pois que muta en ciberacoso. A doble xornada, co tema do teletraballo, a promoción da presencialidade, sempre a muller que pode optar, vai optar por o teletraballo, porque así tamén se pode ocupar da casa, non? Pero se vai a potenciar a presencialidade, co cual xa volvemos outra vez a estar en desventaxa. E despois, os logaritmos de selección de persoal, estáse dicindo que hai que vixialos, hai que exixir moita transparencia, porque poden introducir sesgos de xénero á hora de postergar a contratación das mulleres, non? Entón, estamos falando, volvíamos a dicir, destos presuizos, non? Que son omnipresentes, que son mutables, que están invisibilizados, pero que, ademais, dase en todo o mundo e diuse en todas as épocas históricas. Entón, é fácil entender que cando se empezaron a producir as primeiras regulacións do dereito do traballo, as mulleres non contaran. E as mulleres non contaban porque non facían un traballo socialmente relevante. Entón, isto explicaba Adam Smith cando dicía, o pai da economía moderna, que dicía, a economía explícase polo interés. Entón, eu podo cear un filete porque hai un interés do gandeiro, do transportista e do carniceiro, non? E hai un análisis de unha escritora, Catrín, que di, e quen lle fai a cea? Adam Smith. Claro, el ya facía nai porque non estaba casado, pero esa tarefa de facer, de comprar o filete e de poñelo na mesa, eso non contaba. Entón, decimos que daban fora das regulacións do dereito do traballo, pois o traballo doméstico, o traballo de cuidado, o traballo de colaboración da explotación, en definitiva, os traballos precarizados propios de mulleres. Pero, claro, toda restricción leva o xermen da súa destrucción, quero dicir, as mulleres non quedaban paradas, non? Entón, por mor da revolución industrial, elas dixeron, eu me vou a incorporar, nós vamos a traballar nas fábricas. Entón, xa a primeira idea, pois, se queredes traballar nas fábricas, o vosso traballo vai a valer a metade dos homes. As medias forzas, mulleres e nenos equiparados, medias forzas, mitad de valor, mitad de salario. Isto a que levou? Pois levou a explotación, lóxicamente, porque se eu podo contratar unha muller que lle pago a metade, pois contrato mulleres e as exploto por a metade do salario. Entón, como isto non gustaba, a solución sería moi fácil, sería moi doada, dicir, pois llevamos a pagar o mesmo que os homes, non? Non. A solución era, pois vamos a prohibir que traballen, vamos a poñer dificultades para que as mulleres traballen. Entón, baixo unha perspectiva, podemos decir, pois proteccionista, paternalista, pois empezaron a restringir o traballo das mulleres. Isto empezou en Inglaterra a mediados do século XVIII, as factoriat, que prohibiron o traballo nocturno das mulleres ou o traballo nas minas. Isto rapidamente xa o tomou Francia, xa o tomou Alemania, xa empezaron máis prohibicións,
tema da maternidade, bueno, pois Suíza dixo non, hai que establecer un permiso obrigatorio para a maternidade, porque as mulleres á maternidade hai que protexelas. Pero o permiso era obrigatorio, pero tiñan que pagar elas, porque non era remunerado. En España, pois, o panorama foi un pouco igual. Sin entrar vamos, en dar moitos datos, pois hai a Lei Benot de 1873, que foi a primeira regulación paternalista do tema das mulleres. Despois hai unha lei que é anecdótica, que se chamaba a Lei de Cadeira de 1912, que obrigaba a poñer unha cadeira precisamente para as mulleres, porque decían que a bipedestación afectaba a fecundidade. Estaban contentos, é dicir, xa estamos protexendo as mulleres, estamos evitando que as mulleres traballen, e, ademais, o fundamentamos, non? É dicir, o traballo nocturno, pois o traballo nocturno se fundamentaba, bueno, porque había un risco de atentar contra a súa liberdade sexual, que en aqueles momentos se chamaba honestidade, pero, bueno, risco de ser violadas, pero tamén risco de adulterio. Así se decía claramente, non? As prohibicións industriais, porque hai que protexer a maternidade, a fecundidade da muller, e que pasa? Outro estereotipo, a fecundidade solamente depende da muller, non depende do home, o home non ten problemas de fecundidade. Non deixa de ser outro estereotipo. Claro, isto que tuvo? Que consecuencias tivo? Pois que a muller, o efecto volta a fogar, evidentemente, o vendían o efecto gaiola de ouro, vas a recibir unha boa educación, porque vas a aprender o que tens que facer, o que se espera de ti, a cociñar, a coser, a criar os fillos, a cuidar. As mulleres, polo tanto, tiñan moi complicado entrar no mercado de traballo, cando entraban nos postos máis baixos, esa economía que se chamaba informal. Seguía habendo explotación, porque os empresarios que non cumprían con esas obligacións paternalistas seguían pagando a metade. Bueno, había o efecto boomerang, evidentemente. Se me pos tanto traballo para contratar unha muller, pois contrato un home. Entón, a principios do século XIX, a situación que nos atopamos é as mulleres non entran dentro do sistema productivo formal. Cando entran nas fábricas, se distingue o traballador de fábrica de colo azul, que se chama, e o traballador de oficina de colo branco, que se chama, que son as mulleres menos remuneradas. E nos supostos en que teñen que entrar xa no sistema productivo formal, porque se lles dá entrada, sempre vai a ser supeditado aos homes. Por exemplo, clásico, as mulleres enfermeiras, os homes, os varóns, médicos. Claro, pero volvemos ao tema. Non as deixan traballar, elas queren traballar, entran no mercado do traballo, se lles proíbe, sale unha normativa paternalista. Pero, bueno, volvemos ao tema. Toda a represión leva ao germen da rebelión. Entón, empezou o tema en Estados Unidos, en 1869, unha carta que se escribiu a un periódico denunciando a situación que estaban as traballadoras do Tesouro cobrando a mitad que os homes, e tamén hubo unha folga xa no ano 1883, finales do século XIX, tamén das empregadas de telégrafos, non? En Europa, pois en Europa, claro, a situación non se podía manter tanto tempo. Entón empezou a primeira norma foi o Tratado de Versalles, que puxo fin á Primeira Guerra Mundial, ano 1919. Ali se establece que cobran o mismo as mulleres cos homes. Igual salario por igual traballo, ou traballo de igual valor. Pero o prexuicio estaba aí, digo, home, se me metes traballo de igual valor, pois como o valor vale menos, pois seguimos pagando menos, e así se fixo. Entón tuvo que salir, aparecer o convenio 100 do OIT,
do ano 1951 dicindo non, igual salario é salario tamén incluindo todas as remuneracións, aí metes que meter os pagos en especie, a vivenda, iso por unha parte, e por outra hai que facer unha valoración obxectiva do posto de traballo. Por a súa banda, a Comunidade Económica Europea tamén meteu a prohibición de discriminación salarial no convenio fundacional no ano 1957, pero tamén o meteu por interés, porque Francia estaba por igualdade salarial, mulleres e homes, e dixo, porque isto é así, digo, hai que meter isto porque senón Alemania non o vai aplicar e me vai a facer dumping e as empresas se me van a ir para ali, porque van a contratar mulleres e as mulleres lle van a pagar a mitade. Entón, por iso tamén se meteu, non? En España, o convenio da OIT, o convenio 100 da OIT, ratificouse 10 anos máis tarde, non? No 1961. E se puxo igual salario por igual traballo. Un decreto do ano seguinte dixo, bueno, é igual traballo, igual rendemento. Entón, dicen, pois, o home non rinde, a muller e o home non rinden o mesmo, pois, que facemos? Dobles escalas salariais. Entón, no mesmo posto de traballo, a doble escala, a muller ten unha remuneración e o home outra. Bueno, cando entrou en vigor a Constitución, había 150 dobles escalas salariais en España, en vigor. Isto, que xa o volveremos a retomar un pouco máis adiante, é respecto ao que estábamos falando da retribución. Na normativa paternalista, bueno, pois ainda estábamos peor, porque a OIT seguía insistindo, prohibindo traballos que tiñan contacto das mulleres cacerusa na pintura, reivindicando e insistindo outra vez na prohibición do traballo nocturno. En España, bueno, pois en España, o mesmo, o foro dos españoles, el fuero del trabajo, pois prohibía o traballo nocturno das mulleres e as liberaba do traballo nas fábricas. Hai un decreto do ano 57 que se establece unha recua de traballos prohibidos ás mulleres e, ademais, é un decreto que establecía o traballo prohibido e a causa polo que prohibía. Entón, por exemplo, vemos que prohibía o traballo das mulleres na condución de vehículos de motor e de tracción animal porque era moi susceptible de que tivera accidentes con ela. Outro estereotipo, as mulleres malas conductoras. Outro estereotipo, que xa ven antes de que as mulleres sacaran o carné de conducir, non? Que non podían traballar pois tampouco en pompas fúnebres pois porque tiña moita carga emocional e as mulleres eran máis sensibles, non? Tampouco podían traballar con animales feroces. Bueno, esta situación evidentemente tiña que ir caendo, lóxicamente, foise desmoronando pouco a pouco, tanto por parte da OIT que foi deixando sin efecto a normativa paternalista. Hai unha sentenza, pero estamos xa falando do ano 1991, unha sentencia en Estados Unidos que condena a unha indemnización e declara a maior empresa de baterías do país porque prohibía o traballo das mulleres en edade de, salvo que sean aptas para reproducir. Evidentemente, iso dixo que non se podía facer. Hai unha directiva de maternidade da Unión Europea do ano 92 que tamén alexa todo o atisbo de establecer restriccións salvo que sexa efectivamente risco de embarazo, risco de lactancia, para protexer a muller, pero evidentemente para esa labor de protección. En España, no ano 78, aprobouse a Constitución. Bueno, na década dos 70, hasta o ano 75, as mulleres que querían traballar precisaban licencia marital, as mulleres casadas. Precisaban unha autorización do marido para abrir unha conta bancaria. Precisaban autorización do marido para aceptar unha herencia. Hasta o ano 66, as mulleres non poderon acceder á xudicatura. E para iso, tribunais de menores e
non con carácter xeral. A Constitución supuxo un cambio radical. Empezou xa dicindo que a igualdade é un dos valores do ordenamento xurídico, artículo 1. Empezou establecendo no artículo 14 o principio de igualdade sin que poda prevalecer discriminación algunha por razón de sexo, entre outras. Estableceu tamén a obligación dos poderes públicos, artículo 9, de promover a igualdade dos individuos e dos grupos sociais nos que se integren, e estableceu artigos como a igualdade no matrimonio ou como a igualdade nas relacións laborais, xa no artigo 35. Con isto, que pasa? Pois que as dobles escalas salariais quedan automáticamente derogadas por inconstitucionais. A normativa paternalista. Pois a normativa paternalista foi decaendo xa non se derrogou formalmente hasta o ano 95 coa Lei de Prevención de Riscos Laborais, pero sí que é certo que xa estaba decaendo por mor de moitas sentencias judiciais e moito pola práctica. Pero, bueno, formalmente non decaeu hasta o ano 95. Entón, bueno, chega a Constitución, decimos, pois xa está, xa está. É dicir, está plantexando unha igualdade formal, calquera norma que contradiga esta igualdade vai a ser inconstitucional, polo tanto, en este momento, as mulleres van a poder acceder en condición de igualdade ao traballo que os homes. Pero non é así. Non é así. Danse tantos presuizos que casi o estaba mirando, casi podemos construir unha casa. Porque empezamos. Hai o chan de pegamento, as paredes de cemento, o teito de cristal. Que significa? As mulleres nas categorías máis baixas promocionan a xefatura? Non promocionan. Van a promocionar os homes. E se promocionan, lle vai a costar moito máis. Donde se moven? Nas categorías horizontais, nos traballos a tempo parcial, os fixos discontinuos, os traballos en precario, os traballos de cuidados. Aí se moven as mulleres. O efecto da billa que gotea, pois nas carreiras longas, como pode ser educación, como pode ser a carreira investigadora, a muller que parte en igualdade ou incluso en superioridade respecto do varón, por a súa trayectoria, empeza perdendo, por mor de moitos estereotipos, por mor desa doble xornada, desa tarefa de cuidados, da maternidade, de primar esos traballos no estranxeiro, que ela ao mellor non ten esas facilidades, que ao final da súa carreira van a promocionar antes e a mellores postos os homes que as mulleres. O precipicio de cristal. Eu penso que se pensamos todos temos exemplos e que non se trata de poñelos, pero é cando se pon unha muller nun posto de responsabilidade que se saiba que se vai estrellar. Entón non vamos a queimar o home, non vamos a queimar os homes que están aí, tal, isto vai a seguir mal, vamos a poñer unha muller que se estrelle e despois están eles fresquiños e sen queimarse para seguir promocionando, non? A escaleira de cristal. Todo o mundo sabe o que pasa cos modistos e cos cociñeiros. Que quere dicir? Que cando os homes se dedican a un traballo feminizado, como pode ser a costura ou a modista, sempre de mulleres, van a promocionar máis que as mulleres. E iso sí que temos tamén uns bons exemplos. O síndrome da impostora. Pois o temos. Porque sempre se pide dar máis, sempre se pide dar o millor. O escrutinio é moito máis duro, que chega o momento que podes hasta desconfiar da túa capacidade ou do teu mérito, non? Para estar en determinados postos. E aquí, bueno, vou dicir unha frase que é un pouco revolucionaria, non? Non é miña, como é de McKinnon, eu a digo, é un pouco provocativa, non? Pero o que di McKinnon, que é unha feminista de Estados Unidos, di: haberá auténtica igualdade
cando haxa tantas mulleres estúpidas en postos de responsabilidade como homes estúpidos hai. A ver, é un pouco revolucionaria, non? Pero vamos ao tema do que estábamos falando dese nivel de exixencia que se ten, donde se vai escrutar tanto ese currículum cando se trata dunha muller e non cando se trata dun home. Bueno, a brecha retributiva ou salarial, falaremos dela un pouco máis adiante, non está solucionado o tema da igualdade salarial homes-mulleres. É certo que os casos máis chamativos, pero que xa non se darán, non? Pero o tema que todos coñecíamos, pois os xardineiros e as limpiadoras, por exemplo, con distintos salarios, ou as caixeiras e os mozos de almacén, non? A doble xornada, non? Quen daqui non a vive, non a viviu, non? Traballando, atendendo a casa, moitas veces dicíamos, somos a xeneración sándwich, as mulleres sándwich, por un lado os fillos, por outro os pais, estamos traballando. E logo está a violencia no traballo. As mulleres padecemos máis violencia no traballo que os homes. Hai un acoso sexual, hai un acoso sexista ou por razón de sexo, hai un trato paternalista, hai unha encarga de tarefas que son, pois traime o café, pois vaime facer este recado, hai unha desconsideración, berros, se non faço o que digo, pois non che falo. Eso sigue estando aí, non? Bueno, pero tiñamos a Constitución e había que ditar unha norma laboral pois posconstitucional, porque a Lei de Contrato de Traballo era preconstitucional. Entón, saiu o Estatuto dos Traballadores, ano 1981. Claro, supuxo, pois, como di, levar a Constitución, a normativa laboral, e iso é positivo, non? Pero os avances no tema de igualdade das mulleres son lentos, son lentos. Se o dicía Simone de Beauvoir, avanzar é moi difícil, retroceder é moi fácil, pero avanzar é moi complexo. Entón, bueno, o Estatuto dos Traballadores di, pois hai que pagar igual, pois entón non se pode producir discriminación por razón do traballo. Eso está moi ben, establece a igualdade salarial, pero non establece mecanismos como conseguila. Olvídase do resto das retribucións, olvídase de que non é por igual traballo, senón por traballo de igual valor. É que o ET do ano 1971, a modificación que introduzo o dato de traballo de igual valor foi de 1994, pero o incluir as retribucións a máis do salario foi do ano 2002, 20 anos despois da aprobación do Estatuto dos Traballadores, non? Ademais, xa naquela época, xa decíamos, Europa xa estaba loitando por a igualdade retributiva, xa había convenios do OIT que decían non vale con decir que ten que haber igualdade salarial. Os poderes públicos teñen a responsabilidade de que sexe así, efectivamente. Pois un pouco por o que estamos dicindo, porque o prexuízo tende a invisibilizarse. Logo, cando se consigue igualdade, que somos, como sociedade, somos maravillosos. Pero esos séculos, anos, que ese estereotipo, que ese prexuízo estuvo aí afectando, pois nos olvidamos deles, non? Entón, eso sí que foi introducido por un decreto do ano 2019, pois prepandemia, que establece, bueno, que regula a igualdade de medidas urxentes, de medidas urxentes. Porque, claro, a urxencia parece que é como algo que aparece inopinado e que hai que solventalo. Bueno, aquí inopinado non era, pero é urxente resolvelo, sí. No ano 2019, digo, de igualdade de trato de oportunidades entre mulleres e homes no emprego e na ocupación. Aquí sí que establece a obligación de establecer transparencia nas táboas salariais das empresas e tamén establece a obrigatoriedade de facer auditorías de postos de traballo, para que non se lle pague de distinto xeito, vamos a dicir, a categorías como pode ser as das limpiadoras, maiormente
feminizadas frente a outros traballos, como poden ser os sardineiros, que é de igual valor. Isto estábamos falando respecto do tema da igualdade salarial. Bueno, o tema da conciliación. O tema da conciliación pasa un pouco o mesmo. Ano 1981 establece o dereito á reducción de xornada con reducción de salario por tema de conciliación e establece tamén a excedencia por tema de conciliación. De calquera caso, vas a perder, ou perdes xa todo o salario ou perdes parte del. É dicir, se facilita que a muller quede na casa, cuidando os fillos. Non se facilita, non se garante o dereito de presencia. É dicir, ti podes ter os fillos, pero podes seguir traballando. Esa mentalidade no ano 81 non estaba no Estatuto dos Traballadores. Bueno, pouco a pouco foronse incorporando melloras como ampliar a licencia de maternidade de 14 a 16 semanas no ano 89. Recordo que cando naceron os meus fillos, a Lei Orgánica do Poder Xudicial non estaba modificada, seguía cas 14 semanas. Tiven que facer unha reclamación invocando a normativa do Estatuto dos Traballadores, quero dicir que recordo algún compañero que me dicía, pero vos tendes o Estatuto da Ferralla, é dicir, estades vos peor que bueno, pois eso foi así no ano 1992, que non estaba. Bueno, pois ampliouse, non? A lei, un hito neste tema, un fito, é a lei 2007, a lei de igualdade. E por qué? Pois porque establece a posibilidade de adaptación de xornada por maternidade. É dicir, non tens que reducir a xornada, pero vais a poder adaptar a xornada para facela compatible ca posibilidade de seguir tal. E establece tamén un permiso de paternidade. Un permiso de paternidade que foi moi criticado, pero que como ti sitúes aos homes non permiso de paternidade e as mulleres permiso de maternidade, que ademais unha boa parte do permiso de verdade que é necesario para recuperarse do parto, é que os empresarios van a contratar homes. E é máis cómodo. Non teñen que estar pagando a cotización da Seguridade Social mentre as mulleres están de baixa. Non teñen que proceder á sustitución dun traballador. Entón, a introdución do permiso de paternidade é para fomentar a igualdade, a non discriminación das mulleres no acceso ao emprego. Ese decreto lei de medidas urxentes que decíamos do ano 2019 xa os equipara, xa fai unha equiparación que foi transitoriamente implantándose, agora penso que xa está implantado nas 16 semanas. Pero decíamos que outro dato, no ano 89, cando se ampliou a licencia o permiso de maternidade das mulleres, estableceu tamén que se a muller morría no parto, o pai tiña dereito a 15 días. E houve xente en aquel momento que se criticou dicindo, pero que se quen vai a cuidar o fillo vai a ser a boa, para que o pai que lle morra a muller no parto e queda co fillo que a filla vai a necesitar un permiso, non? E, bueno, respecto do tema, non sei como vamos de tempo, penso que quedan, non? Pois, xa para ir rematando, outro tema que decía, o tema do acoso, non? Pois, do acoso sexual. No ano 1871, o ET, no artigo 4, simplemente di que se garantiza a igualdade, a protección da intimidade e que se proíbe o acoso. Punto. Se proíbe o acoso. Xa está. Aquí sí que houbo un corpo de doctrina que arrincou tarde, na década dos 90, construindo primeiro o concepto de acoso sexual, porque non estaba construído, non estaba definido no ET, o vinculaba ca intimidade, pero esa vinculación ca intimidade, a intimidade é un dereito fundamental reconhecido na Constitución, posibilitou que se podía demandar por acoso
pedir a extinción do contrato de traballo, que a indemnización que naquel momento concedía a lei de 33 días de salario por ano de servicio, e ademais, por violación de dereitos fundamentais, unha indemnización adicional. E iso se estableceu xurisprudencialmente. Se definiu o concepto de acoso. Empezaron as primeiras sentencias de acoso. Empezou a visibilizarse o que estaba moitas veces, o que non se lle poñía nome, o que non se nomea, pois non existe, non? Despois a lei, outra vez, outro fito, a Lei de Igualdade do ano 2007, sí que se establece a obrigatoriedade das empresas de diseñar políticas de prevención do acoso. De tal xeito que unha empresa primeiro empezou cas empresas de 250 traballadores e despois xa foi baixando en outras reformas. Unha empresa que ten un bo protocolo antiacoso, dá formación e información aos traballadores e ás traballadoras sobre a existencia do protocolo antiacoso e establece os mecanismos que, en canto se detecta, ponse en marcha, esa empresa non vai a ser responsable subsidiaria do acosador, porque moitas veces o acosador é un empregado. Estamos falando, pois, empresas grandes, non? Bueno, xa para rematar, non? Dicir, pois, en que está nestes momentos, non? Home, o panorama avanzamos moito, non? O panorama ven sendo alentador por mor tamén doutra exixencia que se estableceu na Lei de Igualdade, que era establecer os plans de igualdade das empresas. Porque os plans de igualdade das empresas van a ser transversais, porque estamos dicindo que os prexuízos mutan, os prexuízos evolucionan. Entón, hai que facer un enfoque transversal na empresa. Hai que facer unha fase de diagnóstico, unha fase de medidas que se poden implementar, e despois o propio plan ten que ser dinámico tamén. Hai que hacer revaluacións e ver onde se está avanzando e onde se pode facer máis por avanzar. Bueno, simplemente, xa para rematar, e aquí xa remato, decir que empezábamos con Marie Curie, vamos a rematar con Emilio Pardo Bazán. Pois Emilia Pardo Bazán, no 1912, ela solicitara entrar aquí na Real Academia da Lingua. Por unanimidade, non foi aceptada. Ela dirixiu unha carta á Academia, valorando os seus méritos, alegaba 44 obras literarias, numerosos ensaios, 30 volumes da revista Nuevo Teatro Crítico, traducións a múltiples idiomas, colaboración en revistas, conferencias e tal. Por que houve tanto consenso en non admitila? Porque había un acordo do ano 1853 que vetaba o ingreso das mulleres á Real Academia e lles pareceu estupendo non cuestionalo. Un acordo de máis de 70 anos atrás, pois mira que non admitimos e non entrou. Así rematamos e eu estou aberta ao que queirades falar, ao que queirades plantexar. Pois moitísimas gracias, María Dolores, pola túa conferencia, moi ilustrativa respecto á situación da relación de xénero con o mundo laboral, con o mundo do traballo. Evidentemente, aí aínda quedan moito camiño que percorrer, sin dúbida ninguna, pero é evidente tamén os pasos que se han ido dando, pois han ido tratando de incorporar as mulleres ao mundo da dirección das empresas, tamén, pois, digamos, a minorar esas tan claras discriminacións salariais que se estaban producindo. En todo caso, vamos a abrir un turno de preguntas e de intervencións por parte dos asistentes. En primer lugar, Manolo, tes a palabra. Eu quería preguntarche en relación coa túa cualificación de valedora do pobo,
en estes 5 anos, como viches a evolución das queixas das mulleres por mor da discriminación? Son iguais, han aumentado, han disminuído? E como está a situación con respecto aos teus colegas de outras comunidades autónomas, con respecto simplemente ás queixas relacionadas coa discriminación da muller? Moi interesante. Eso dá para outra charla. Bueno, en primeiro lugar, o enfoque da propia institución é claramente feminista, entendendo por feminista, porque estas palabras a veces hai que explicarlas, non? Como igualdade de dereitos das mulleres e dos homes. Especializamos un área a xénero. Temos un área específica que arrincou desde a miña toma de posesión no 2019, que leva as queixas específicas en materia de xénero, pero ademais o xénero transversal. Entón, nos atopamos cuestións de xénero en áreas como pode ser en educación, en tema de política social, ou mellor residencias, en temas de sanidade, as queixas das mulleres. Pois son queixas, o que estábamos falando, que teño aquí unha que traballa comigo, precisamente, por exemplo, no seu momento do tema das investigadoras, a valoración da súa trayectoria ou a súa carreira profesional, por poñer un exemplo, non? Ou temas como temos moitas cuestións, ao mellor, en temas de violencia de xénero, acceso, ao mellor, a determinados recursos, acceso a determinada información. Son moitas, e se consiguen cousas, por exemplo, para acceder a unha determinada subvención ou prestación, establecer que a arrendataria ou o propietario sí, pero non contemplar a usufrutuaria, cando as mulleres quedan usufrutuarias moitas veces dunha vivenda que era ganancial, pero que por estar construída en terreo privativo se catastra como privativa e pasa a propia herencia como privativa, ou, por exemplo, o risco de embarazo e lactancia á hora de que non se compute para poder cumplir os obxectivos de unha determinada subvención. Temas que enviamos directamente ao defensor del pueblo por ser competencia estatal, pero iniciarnos a investigación de oficio sobre a tipificación penal da violencia económica no ámbito da parella. Tamén non considerar como violencia de xénero a violencia que se produce fora do ámbito da parella ou exparella. O fixemos a raíz de dous asasinatos en Galicia, onde un deles xa ven de ser xulgado, se aplicou o agravante de xénero, pero non se considerou de inicio porque non tiñan un vínculo de parella ou exparella, non? Os casos son moi variados, como xa digo, hai un área específica que leva un apartado específico do informe tamén, onde se relatan todas as queixas que se levaron na propia área e despois as queixas que de xeito transversal van a incidir aí e que se levaron en áreas distintas, con todas as resolucións publicadas. Creo que en ese sentido estamos a traballar, colaboramos con moitas asociacións de mulleres. Lembro tamén outra actuación en relación cos dispositivos Cometa, porque nos dicían que son uns dispositivos que estaban obsoletos, que o cargador era moi grande e non era compatible con outros cargadores, que facían como obrigaban a muller ao mellor estar comunicando permanentemente, pois vou a coller un avión, vais a desactivar porque collo un avión, entón era como un marcase moi grande. Esos dispositivos están cambiados, están xa sustituídos.
e non se para de traballar bueno, non paramos de traballar en nada. Estamos en un nivel de queixas moi grande e no tema de xénero estamos aí tamén no tema. Voume permitir eu, ao calor desta pregunta de Manolo Rivadulla, facerche unha nova pregunta, que quere decir, no exercicio das funcións, a valedora do pobo, o valedor do pobo non ten un carácter decisorio, ni coercitivo, sino ten un carácter únicamente de persuasión, de suxerencia, de recomendación. Eu che preguntaría que grado de eficacia podes poñer en riba da mesa respecto a estas recomendacións, suxestións no ámbito da acción da valedora do pobo. Da institución. A ver se dou dato. Todos os anos vai no informe. Todos os anos vai no informe as queixas, as resolucións con enlace directo ao texto da resolución e se foi aceptada ou non foi aceptada. Entón, o ano pasado, eu penso que superamos as 500 resolucións, este ano tamén superamos as 500 resolucións, e o volumen de aceptadas respecto a rexeitadas, vea, a ver se dou o dato, penso que anda sobre o 85% de aceptadas respecto a rexeitadas. Tendo en conta que a persuasión, o que exixe é un estudo, quero dicir, tes que convencer, non impoñer, tes que convencer en este caso ao destinatario da resolución para que entenda o que lle estás dicindo e o acolla. Estamos en un nivel de aceptación dun 80 e tantos %. Tamén é certo que cada vez poñemos máis resolucións, entón está aí o nivel de aceptación baixe, pero non desde logo no mesmo xeito que nós estamos incrementando as resolucións. Incrementamos moito máis o número das resolucións que disminúe a taxa de aceptación. Entón, penso que estamos a traballar, sempre podemos traballar máis, desde logo, sempre podemos mellorar, pero estamos aí. Máis preguntas? Antón. Bueno, despois ten que preguntar a algunha muller. Sí. Bueno, somos... Porque, a ver, isto da participación no público, que é certo que sempre participan aquí, pois, máis ou menos, pero neste tipo de cousas sempre atopas que participan máis as mulleres, non? Pero, ao mellor, ven un home, e o valoro moi ben, pero o home está rodeado de mulleres e fala sin ningún tipo de problemas, e eles, ao mellor lles costa. Entón, Manolo, o Antón, non sei se ceder o micro, xa. Non, eu teño tempo, non sei se vostedes teñen, eu teño tempo. Como antes falou de Madame Curie, había unha anécdota que se contaba de Madame Curie despois de recibir o Nobel conxunto con o seu marido. Un periodista preguntoulle que se sinte traballar con un premio Nobel e un xenio. Dice, pregúntalle ao meu marido, dicía. Hai outra anécdota de Madame Curie que entre o que decíamos, que non o comento, pero os prexuicios que padecen as mulleres interseccionan rapidamente con outros prexuicios, pois mulleres de discapacidade, eres muller estranxeira, eres muller. E ela, outro dos artigos que se publicou, que teño aquí os calificativos que lle dedicaron, foi de estranxeira, xudía e destruye fogares, porque refixo a súa vida despois de, intentou, despois da morte do seu marido. A pregunta era se nas denuncias de discriminación son máis denuncias no sector privado, no sector público, é igual que a discriminación é igual no sector público e no sector privado. Eu teño a sensación que no sector público hai menos discriminación, pero eu estou
A ver, eu traballei co sector privado, por así dicilo, porque estive en casi 10 anos na xurisdicción laboral, entón sei como funciona o sector privado, inda que foi na década dos 90, inda faltaban moitas conquistas, non, do ano 2000, xa empezando por esa lei do ano 2007, non? E agora superviso o público, non o privado, non? Hai cuestións como a fenda salarial que é máis difícil, non? Que se produzan no ámbito da... Hai unha RPT, na RPT é máis difícil, non? Pero hai outras cuestións como o acoso, que se pode producir no ámbito privado como no ámbito público. Hai outras cuestións como primar a presencialidade frente ao teletraballo, que ao mellor tamén se pode producir tanto esas reunións interminables, esas jornadas maratonianas, que ao mellor se pode solventar antes, pero está aí, e que as mulleres ao mellor non siguen esos viaxes ao estranxeiro, Entón, penso que, como dicimos, todo muta e todo se adapta. Entón, fenda salarial, bueno, a mí, quero dicir que me costa visualizala no ámbito da administración, non? Outras cuestións, aí están. Bueno, pois, alguna pregunta máis? A cuestión de que preguntábamos aos homes porque nos sentimos máis emplazados. Non, para nada, para nada. Toni, agora, para nada, a min... Non é para nada unha crítica. A ver, eu penso que a estrutura está diseñada históricamente por e para os homes, pero que os homes actuais non, penso que, pero que sí que vou que saibamos de onde partamos e que traballemos todos xuntos e por eso o tema da corresponsabilidade é tan interesante o concepto, non? Pero para nada interpelar. Hola, mira, me encantó tu charla, como lo explicaste, como lo estructuraste, muy clara y muy entretenida. Y yo quería preguntar una cosa que puede parecer frívola, pero a mí me interesa. Como yo estoy bastante alejada del mercado laboral, pero se oyen cosas, ¿sigue estando ese rumor insistente, molesto e insultante cuando una mujer sube, que se atribuye tantas veces a una relación sexual con un hombre? Cuando de los hombres jamás se dice que suban porque se acuestan con fulanito o menganita y al revés, ¿se sigue diciendo eso? ¿Tú qué crees? Creo que a pregunta neste caso, mellor, non se vai un pouco ca... Era o que estábamos falando, non? Unha muller cando promociona, sempre o seu currículum sempre se vai a someter a un... Eu recordo, pois a típica anécdota de que está promocionando mellor unha muller, non, para un posto de responsabilidade dentro da carreira xudicial e sempre vai a haber alguén que di mirachedes as súas sentencias, pero que nunca o din cando se trata dun home. Entendes? Eu non quero dicir que non se miren as sentencias, me parece ben que se miren as sentencias, pero o que non me parece ben é que sempre aparece ese criterio cando se trata de promocionar a unha muller. Que as mulleres están sometidos a un clixé a hora de acceder ou de promocionar distinto dos homes. Sí, pero é que isto xa se veía na época, hasta na época da universidade. Sempre se vai a buscar unha xustificación máis alá, non? Non por todo o mundo, pero como digo eu, hai máis xente boa que mala, non? Pero os malos ao mellor fan máis ruído, non? Escuítase máis, non? Afortunadamente, cada vez hai máis mulleres en postos de responsabilidade e afortunadamente non lle preguntamos
o grado de sofrimento que tuveron que pasar por chegar hasta aí, pero, digo, sofrimento ao mellor de traballo, de loitar contra moito estereotipo, pero, bueno, aí é que eu recordo algún reportaxe de as chaquetas de Angela Merkel. É dicir, fan un reportaxe con Angela Merkel con todas as súas chaquetas, e que é irreal nun home, non? É dicir, as americanas de Borrell, pois ninguén faría un artículo, non? Pero, sin embargo, as chaquetas de Angela Merkel, e hai un artigo publicado porque considerou que era unha información relevante, non? E como eso, por dicilo, non? Moi ben, bueno, se non hai máis preguntas ou cuestións, vamos a dar por rematado o acto, agradecendo de novo esta excelente conferencia de María Dolores. A verdade é que estamos todos moi impactados polo teu traballo e animarte a que sigas nesa mesma línea. Para entregarche tamén un pequeno recordo do Ateneo pola túa presencia aquí nesta conferencia.